Durante a súa argumentación. Hoxe o que vamos a votar é se este Parlamento está a favor ou en contra das peaxes e das subas abusivas que se veñen producindo nos últimos tempos. Quédanos claro, o Partido Popular parécelle ben que os galegos e as galegas teñamos as peaxes máis elevadas de todo o Estado e está de acordo en seguir así. Esa é a conclusión deste debate. Non falou vostede absolutamente nada dun problema que lle preocupa e que lle afecta a miles de persoas no noso país. Seguramente non lle preocupa porque vostede non sufre directamente o incremento desas peaxes e non o padece en carne propia. Seguramente por iso a vostede non lle preocupa. Tamén temos que decirlle que nós consideramos un negocio ruinoso e unha estafa para este país o proceso de privatización que se deu da AP9, que se deu con un goberno do Partido Popular presidido por o grande señor Aznar, que xa vimos que é o que deixou neste país. Xa vimos que é o que deixou neste país e nos decimos que un negocio e que un contrato ruinoso pode revisarse de oficio se vai en contra do interese público. Non hai por que gastar, non sei onde sacou vostede, 1.800 millóns de euros. Non hai por que destinar iso. Hai outras fórmulas legais. O problema é ter un goberno que está sometido aos intereses das empresas porque realmente goberna para as empresas en contra do interese xeral, que é o que vimos con esta cuestión. E recoméndolle que se informen un pouco mellor. Teño que dicirlles que estamos encantados da obsesión que teñen con noso portavoz, que parece ser que o causante de todo, vamos, neste país, antes do señor Jorquera, nunca pasara nada. Encio, por favor. É unha mostra, en primeiro lugar, de irrelevancia política deste goberno, porque un goberno no que os seus defensores din que non ten absolutamente nada que ver nin nos problemas nin na solución deste país é un goberno absolutamente irrelevante. E o grave para este país é a irrelevancia política de un goberno doblegado non só ante as empresas, sino o que é máis grave, traicionando os intereses deste país. Pregúntenlle aos galegos e as galegas se están de acordo coas peaxes. Pregúntenlle se lles parece ben ou mal que teñamos unha das autoestradas máis graves. Pregúntenlle se están de acordo coa privatización que se fixo e con que lles vayan a pagar 3.000 millóns de euros a unha empresa de fora por unha autovía ou por unha autopista que se fixo con fondos públicos. Desde logo, cáusame vergonza allea compartir, neste caso, o Parlamento con persoas que nin tan sequer lles importa as cousas que ao final lles repercuten nos petos de moitos galegos e galegas. Ben, pasamos á votación.